Ola a todos e a todas. Vou facer un pequeno tutorial de como temos que proceder para entregar o examen de contornos. O procedimento vai ser tamén trasladable a outros módulos onde imparto o de servidor, marcas, etc. Vamos a centrarnos no que sería o módulo de contornos. No módulo de contornos, que non temos que entregar a parte práctica, pois en outros módulos seguramente pase o mismo. Seguramente teñamos que facer un documento PDF, entregar un documento PDF coas solucións ás preguntas que se vos planteen. Entón, no módulo de contornos vades ter unha máquina virtual, xa vos indiquei nas instruccións, onde está o sistema operativo Windows 10, é dicir, unha máquina virtual como esta que estades vendo aquí, un Windows 10, onde teríades instalado, teríades o material que necesitades para facer a práctica que se vos pida. O importante no que é relativo á entrega do examen é que vades dispoñer do LibreOffice, vale? O LibreOffice é un editor de texto e vades dispoñer tamén da ferramenta Recortes. Digo isto porque son as dúas ferramentas que vades a necesitar para unha no LibreOffice para ir escribindo as explicacións do que estades facendo en caso de que se vos pregunte, e tamén os recortes para capturar anacos de pantalla ou imaxes e pegalas no documento LibreOffice. É importante porque ao final é o que vades a ter que entregar. É importante que teñades práctica de como se utiliza o LibreOffice, é parecido ao Word, pero que teñades práctica como se utiliza o LibreOffice, como se pegan imaxes no medio, e que non teñades que perder tempo en facer esa parte durante o examen. Entón, tanto LibreOffice como aplicación Recortes vadelate disponible tanto na máquina física, perdón, na máquina virtual que vos teño xa instalada en cada un dos equipos onde vades facer o examen, pero tamén van a estar disponibles no ordenador, no equipo físico. Entonces vos podedes utilizar o que queirades. Insisto, solo LibreOffice e Recortes da máquina física podedes utilizar, ou podedes utilizar a da máquina virtual. Sí que é certo que toda a instalación e cousas que fagamos ten que facerse na máquina virtual. Entón, simplemente un detalle, unha tontería que seguramente xa todos controlades. Un LibreOffice é un documento como un Word, abrides, gardades, ten unha extensión o .dt, gardades onde teñades que gardar, teñedes as cousas máis ou menos estruturada, e supoñamos que tivese que meter algunha imaxe neste documento, que seguramente sea que facelo. Vamos a supoñer que tuveramos traballando sobre o IDE NetBeans e que o necesite, non ten sentido, xa sei, pero que necesite capturar este código, facer unha captura de pantalla disto que temos aquí para entregalo no examen. Bueno, pois temos a aplicación Recortes, vamos de novo recorte, permíteme copiar unha imaxe. Esta imaxe que copiamos temos dúas opcións de traballar, podemos coller e guardar a imaxe que acabo de copiar, pode chamar imaxe 1, que xa había aquí unha, pois é a miña primeira imaxe que fixen, vale, pois guardámola aquí. Podemos seguir traballando, supoñemos que agora tuveramos que facer esta, tuveramos que capturar esta imaxe, que as súas explicacións, vou outra vez a aplicación Recorte, fago un novo recorte, vou a copiar o código que temos aquí. Agora non vou guardar a imaxe, vou ter en memoria. Se lle damos aquí ao couso de copiar esta memoria, supoñamos que queira trasladar esta imaxe ao meu documento LibreOffice. Bueno, pois vamos meter aquí a imaxe, Ctrl V, acabo de meter xa a imaxe. Tedes que practicar e ter cuidado no funcionamento das imaxes e do texto, porque ás veces, cando mezclemos cousas, pois pode haber problemas. As imaxes podense facer tanto, acordadvos sempre que tedes un botón da dereita, no caso de que se desalineen para traer a imaxe ao centro, traer atrás, esas cousas. Acordadvos tamén o que dicías antes guardamos unha imaxe, unha captura, eu tamén podo insertar desde a imaxe a captura. Vamos aquí a imaxe, miramos onde está, a mí xa me aparece aquí, bueno, pois podemos insertar a imaxe desde aquí. Resumindo, podedes meter as imaxes como querades, ou ir gravando unha a unha e metendo a trasladando ao documento, ou gravarlas todas nunha carpeta e despois generar a documentación ao final. O importante é que ao final tedes que entregar a documentación, o documento PDF. Non hai que entregar as imaxes por separado, hai que entregar o documento este. Este documento non o podedes entregar en formato LibreOffice, ten que ser en formato PDF. Para iso, o LibreOffice ten un botonciño aquí que nos di exportar directamente a PDF. Cando dicimos isto, pois xa nos vai dicir onde o queremos guardar. Eu xa vou poñer aquí o mesmo que xa unha prova antes, pois vou chamar exame evaluación, estáme guardando aí o meu archivo exame evaluación. Vale, unha vez que temos feito, insisto, isto que acabo de facer aquí de recortes e meter nun documento LibreOffice, esta parte poderíase facer perfectamente desde o LibreOffice que tedes instalado na máquina física e os recortes que tedes na máquina física, pero, volvo a repetir, o que é a instalación e o que é traballar cas ferramentas ten que ser todo na máquina virtual, que é o único sitio onde vades a ter permisos. Ben, ahora mismo xa terminei de generar o meu PDF, xa teño aquí un PDF que supoñamos que vai ser a solución que eu vou a ter que entregar no meu exame. Esta é a miña solución. Vale. Entón, vamos pasar á segunda parte do vídeo, que é explicar como temos que proceder a entregar esta solución. Expliquei-vos xa nas instruccións do examen que é necesario que cando veñades, que teñades, sepades perfectamente cal é o vosso usuario e a vosa contraseña para entrar á plataforma de FP a distancia. Se vos vindes o examen e non sabedes o usuario e a contraseña para entrar, non vades poder entregar o examen, non vades poder salir afora a decir que vos volvan a enviar a contraseña nin a chamar por teléfono. É necesario que cando veñades o examen
que sepades entrar na vosa plataforma. Insisto nesto porque seguramente vai haber despistados ou despistadas que se esquecen porque pasa todos os anos. Entón, é imprescindible que sepades o vosso usuario. Unha vez que teades validados dentro da plataforma, isto é o caso de estou en contorno de desenvolvemento, pois xa se vos indicará, no meu caso indicarei eu, senón outro profesorado, onde tedes que entregar a tarefa. Haberá algo deste estilo, seguramente xa utilizastes noutras plataformas, noutros cursos, pero habrá algo que poña entrega parte práctica de evaluación ou entrega parte teórica ou que sea, pero habrá unha tarefa e xa se vos explicará cal é. Cando entredes na tarefa, é algo tan básico como entrar nela e aparecerá pois unha opción en engadir entrega. Habrá uns períodos de tempo onde se pode entregar. Isto xa se vos explica no momento. O importante é que entredes na plataforma, que sepades chegar á tarefa que se habilitará para o examen, que poderades engadir entrega e aquí tedes que arrastrar, trasladar ou meter aquí dentro a vosa solución do examen. Ou buscades desde as opcións das carpetas ou simplemente arrastrades se o tedes visual, copiaríades aquí o examen. Por exemplo, eu acabo de facelo mal porque estou mandando o DT. Isto non o podo mandar. Vou eliminar o DT, vale? E agora vamos a facer, eliminamos, non quero enviar eso, vou a enviar o que sería a miña solución PDF. Daríamos a guardar cambios e a partir de aquí isto xa estaría entregado para as cualificacións. E este é basicamente o proceso para entregar unha parte práctica. Se hai unha parte teórica con examen tipo test, se os hai, e se fai desde o ordenador, pois o proceso sería exactamente o mismo. Xa se vos explicará cando empecedes, en vez de haber unha tarefa que sea entregar examen de avaliación un punto proba, pois haberá outro tipo de ferramentas que son parecidos aos que vos tiñades cando se facía os enlaces estes das cuestións de teoría que tiñades aquí de examen para haber algo deste estilo. Deste estilo refiérome ao formato, é dicir, unha entrada onde entrades, se vades ter intentos para facer intentos único, etcétera, etcétera. E con isto está claro cal é o proceso, creo que está claro cal é o proceso que vamos a ter que seguir para entregar o examen de contornos. E seguramente sea aplicable a algún outro tipo de módulos. Un saúdo.